Chámome Fran Guede, e aparte de ser mestre, pois son aprendiz de contacontos, aprendiz de músico, de bululú, de fanfonista, titiriteiro, romanceiro. Pois teño unha vinculación con Castrelo moi especial, porque a noite que me casei vin coa miña muller a bailar a verbena de Castrelo, cos invitados e as invitadas da boda, estuvemos bailando todos xuntos, pasámolo moi ben, e curiosamente, anos despois, vinme a vivir para Castrelo, viñémonos a vivir para Castrelo, e levamos aquí os últimos 23 anos da nosa vida. Por detrás de Fontefría, por Tocamba de la Sierra, ahora se vuelve villa con la vía y carretera. Pueblo de campo becerros, pueblo de mucha ilusión, por trabajar en la vía dejaron de hacer carbón. Por la ambición del dinero hay que dar muchos jornales. ¿Cuántos hijos allí mueren dejando solo a sus padres? Pois esta canción surdiu porque a raíz do contacto con Raíces Sonoras, entonces puxenme en contacto con Ramón de Candaira, que é unha enciclopedia andante en todo referido a música tradicional, e ele envioume varios romances que ofrecían a posibilidade de contar e cantar historias. Eu quería, lóxicamente, que fose un romance de aquí de Castrelo, entón apareceu un romance que é o romance de Pepe de Veiga de Nostre, e resulta que é un romance moi vencellado ao Concello de Castrelo porque fala de dous oficios dos nosos devanceiros, dos nosos avós e avoas, como eran os carboeiros e os carrilanos. Os carboeiros eran persoas dos povos do Concello de Castrelo, Portocamba, Campos, Serboi, Vilar, Veiga de Nostre, o propio Castrelo, que o que facían era facer lume coa raíz da uz, cos torgos, e despois convertían en carbón botándolle terra encima, e despois levaban a vender, seguindo a ruta dos carboeiros, levaban a vender a Verín, a casas particulares ou aos ferreiros. Pepe de Veiga de Nostre al capata le decía: hoy es día de San Antonio, no trabajo en este día, porque no trabajé hoy, no dejé de tener suerte, que mi corazón palpita, que voy a alcanzar la muerte. El capataz era amable, de esta manera le dijo: si no vas hoy al trabajo, ya mañana te despido. Anos 40-50, pois chegou a vía a esta zona, entón moitos destes mozos foron a traballar nos túneles para ganar máis cartos que os que ganaban co carbón, entón metéronse a traballar nos túneles, tiñan que cavar e traballar con picadoras, moitos destes túneles tiñan pedra de sílice, entón moitos destes mozos morreron de silicosis, estes carrilanos. Entón, como estaba moi vencellado o romance ao que é o Concello de Castrelo, encima a dous oficios dos nosos antergos moi especiais, ademais moi vinculados tamén con Castrelo, pois pareceume moi interesante, e por eso escollín. Y él, por no ser despedido, al trabajo se marchó, le cayó un peñasco encima y allí mismo se mató. Los capataces son locos, no saben ni lo que hacen, se suben a la trinchera, no le importa que yo me mate. En el
paso, qué túnel más desgraciado. Allí se mató un obrero, quedó todo destrozado. Pois os romances ou cantares de cego forman parte do que era a literatura de cordel alá por o século XV, e chámanse así porque os cegos o que facían era cantar e contar aventuras luctuosas ou fazañas de bandoleiros ou feitos extraordinarios, milagres, e o que facían era despois imprimilos ou escribilos en papéis, en pliegos, que despois non eran encuadernados e vendíanse colgados dun cordel nas feiras e nos povos por os que os cegos iban contando e cantando. Vivían gracias ás esmolas da xente e vivían tamén gracias aos pliegos que vendían. Pois os cegos o que facían habitualmente era ir por os povos contando e cantando historias e, lóxicamente, tocaban o instrumento que dominaban. Na maioría dos casos era o violín ou era a zanfona. A zanfona a mí é un instrumento que me parece moi interesante, moi atractivo, adáptase moi ben aos cantares de cego porque podes cantar e tocar ao mesmo tempo, e eu, cando chegou a min esta peza, tratei de musicala, tratei de reproducila o máis fielmente posible con respecto á audición orixinal, seguindo exactamente o mismo tono. Eu, a través de Ramón envioume un audio e tamén o texto. O audio parece ser que pertence a un cancioneiro popular de Dorothée Schubert e Antón Santamarina, e o que é o texto propio no que eu me basei para facer o romance foi recollido en Piornedo a un señoriño hai uns 15 anos que se chamaba tamén Pep, igual que o protagonista. El 17 de enero, un día muy señalado, lo llevaron para Campos y allí quedó enterrado. Despois, aparte de tocar a zanfona, pareceme moi bonito tratar de incorporarlle, enriquecela con outros instrumentos. Entonces puseme en contacto con Álvaro Rúa e Dani García da banda de gaitas Nova Era, e eles aportaron a súa habilidade e sapiencia para tocando gaita, flautas, varias flautas, e ademais percusión. E despois, ademais, con un gran amigo que teño que se chama Vicente Fernández, parecíame moi bonito que el pudese cantar, porque canta moi ben, e habitualmente son eu o que canta os romances, pero neste caso pareceme moi bonito que pudese ser el o que lle puxese voz. As nosas raíces, os nosos devanceiros, transmitíronos ou fixeron que esas raíces medraran en nós, eses sons, eses cantos, eses contos, medraran en nós para que nós os transmitíramos e os transmitamos ás futuras generacións, e non se perda, e ao contrario, se potencie cada día máis. Pepe de Veiga de Nostre nació en muy mala estrella, pobre de los dientes de oro que allí comía la tierra.